Vamos alá cos libros que lín en xullo de 2012. No verán normalmente teño moito máis tempo, entón, sobre todo en xullo ou en agosto, entón ese mes, mellor dito, lín 8 libros. Vamos a ir rapidamente por eles. Número 1, Galicia, unha luz no Atlántico, un libro editado por Víctor Freixanes. Non lembro moito sobre detalles concretos deste libro, pero sí lembro que era unha especie como de resumo, introducción a varios aspectos da sociedade, cultura, economía galega, pois nun período relativamente recente. Era un libro moi grande, con moitas fotos, moi bonito, pero, como vos digo, é unha especie de resumo da sociedade galega, da cultura galega, en diferentes eidos. Bueno, está ben, se és unha persona galega e liche sobre Galicia en cada unha desas diferentes especialidades, pois seguramente non vayas a aprender demasiado del, pero é un libro interesante, sobre todo se queredes ter así unha pincelada global de estes aspectos, economía, sociedade, cultura en Galicia. Continuamos. O seguinte é un libro pequeniño, An Anthology of Chinese Verse, de J.D. Frosham Cheng Shi. É un libro bastante bello, debe ser un libro, ahora non me acordo da súa data, pero dos 50, dos 60, probablemente dos 60. É exactamente o que di o seu título, é parte dunha colección de Oxford de traduccións de literatura oriental. En este caso é unha antoloxía de poesía chinesa, como di Han Wei Jin and the Northern and Southern Dynasties, o sea, sobre todo a poesía chinesa entre finais da dinastía Han, 200 da nosa era, e a unificación da dinastía Shui, finais do século VI da nosa era. Este é un período que vive ou que asiste ao nacimento da lírica no sentido máis convencional na literatura chinesa. O sea, en China tiñas unha tradición lírica quasi anónima ou anónima, moi antiga, que se representa no Xu Jing, o libro das Odas. Pois tes unhas tradicións, despois durante a dinastía Han, 200 antes de Cristo a 200 despois de Cristo, se inclúes as dúas dinastías Han. Aí prodúcense varios desenvolvementos, hai unha especie de poesía prosimétrica, o Fu, que é moi popular, hai unha poesía inspirada na poesía do sur de China, ou a poesía de tipo Shao, representada pola antoloxía Chuzhu. Hai algúns poemas así breves, hai así poemas quasi populares que son adaptados para rituais da corte, o Yue Fu, que será a orixe de baladas. Pero o que é a poesía lírica, poesía na que ás veces coñecemos ou non un autor, pero bueno, hai unha voz poética claramente recoñecible e hai unha temática tamén claramente recoñecible, esta empeza a desenrolarse a finais da dinastía Han. Pero normalmente a colección canónica neste sentido é os 19 poemas antigos que constitúen o punto de partida para esta tradición lírica. Bueno, isto abre un tipo de poesía Xi, que se chama poesía Xi no bello estilo, por oposición ao que despois aparecerá na dinastía Tang, que comparte moitos dos aspectos temáticos, pero é moito máis tipo soneto, no sentido de moito máis constreñida por formas métricas, rima, paralelismo tonal, etc. Entón, esta antoloxía píntache a primeira época de florecemento desta poesía lírica xaponesa. Os seus contidos é sobre todo este tipo de poesía lírica, non inclúe os poemas prosimétricos, Fu, ou outro tipo de formas. Esta é unha poesía, pola maior parte, aristocrática, refinada, moitas veces un pouco pedante, ás veces afectada por filosofía. En esta época tamén se descubre a poesía da natureza, entón tes exemplos de poesía da natureza nesta colección. A colección está moi ben para introducirse en a poesía do período, normalmente este chamase o período das 6 dinastías. Entón, moi bo para introducirse na poesía das 6 dinastías. É un libro moi bo, eu recomendaría volo, se vos interesa a poesía china en xeral e a poesía china das 6 dinastías en particular. Que é importante, por exemplo, porque influe moito como unha especie de trasunto de fondo que despois é tomado como punto de partida pola poesía e os poetas da dinastía Tang. Seguinte libro, Stalingrad, de Anthony Weber. Anthony Weber, gran historiador, quizá este é un dos seus mellores libros. Eu linlle outro tamén moi bo sobre Berlín, a caída de Berlín. Este é sobre a batalla de Stalingrado.
historia moi entretida de ler, moi ben fundamentada académicamente. Bueno, se vos interesa a Segunda Guerra Mundial, ides adorar este libro. Este libro permítevos visualizar a batalla de Stalingrado, non vou dicir día a día, pero por lo menos mes a mes, cos principais desenrolos e os principais episodios, non? Gran libro. Seguinte, Hitomaru, Poet as God, The Uncommons. Bueno, este é un libro bastante académico. É un estudo sobre un dos primeiros poetas xaponeses importantes, que é Kakinomoto no Hitomaru, que foi un poeta que viviu, creo que na época Nara, ou se estamos falando do século VIII da nosa era, a época en que os musulmáns conquistan España aproximadamente. Entón é un poeta que vive neste período e convertiuse no pai da poesía xaponesa. Antes desta época non hai máis que pequenos anacos de poesía xaponesa fundamentalmente oral. Hitomaru é o primeiro poeta representado nunha antoloxía que é alrededor do ano 758, cando se compila, que é o Manyoshu, que é a primeira antoloxía de poesía xaponesa, en lingua xaponesa. Porque tamén escribían poemas en chinés. Entón hai varios escritores importantes nesa antoloxía, que é moi grande, pero o máis importante é Hitomaru. Entón este é un estudo non tanto da poesía de Hitomaru, que tamén é un libro bastante gordo, entón ten tempo para estudar un pouco a figura histórica de Hitomaru e os seus poemas, pero estuda máis ben o imaginario de Hitomaru. Hitomaru convírtese no pai da poesía, é unha figura que resulta mitificada, incluso deificada, pensando nas tradicións xaponesas do Shinto. Entón este libro explica como cal é a recepción tanto dos textos como da persoa de Kakinomoto no Hitomaru, e como se converte nunha especie de deus da poesía que recibe rituais e sacrificios como calquera outra das deidades tradicionais xaponesas, os kami. Entón, se vos interesa Hitomaru e a poesía do Manyoshu e a poesía xaponesa antiga, este é un libro moi recomendable. Seguinte, Five Women Who Loved Love, de Ihara Saikaku. Ihara Saikaku é un escritor de moitos séculos despois do anterior de Hitomaru, un escritor xaponés do período Edo, que vai ser de comezos de Edo, debe ser século XVII, penso, 1600 e algo. O período de Edo é un período moi interesante en Xapón, despois dos traumas e das guerras, da unificación a comezos do século XVI, Xapón entra nun período de estabilidade, baixo o goberno militar dos shoguns do clan Tokugawa, que teñen a súa base en Edo, que será a futura Tokio, no leste do país, moi lonxe da bella capital imperial. O período Edo, que vai dende digamos, comezos do século XVII ata mediados do século XIX, é un período no que Xapón está moi aillado, como en algúns outros períodos históricos, como anteriores, pero é un país un período próspero de medre económico e social e de consolidación e enriquecemento do país e de relativamente boa xestión e administración. Culturalmente é un período de bastante florecemento. Quizá o máis característico do período Edo é a extensión do que ata entón era unha alta cultura moi restringida a unha élite aristocrática ás clases medias, é dicir, Edo convertese nunha gran cidade, as clases medias, os mercaderes, enriquécense e proliferan por todo o país. A pesar de que o goberno do país é un goberno aristocrático militar, cun sistema de clases que pon aos mercaderes e a xente con cartos no chanzo máis baixo da pirámide. Entón, Ihara Saikaku é un novelista, é un escritor de novelas que se difunden coa imprenta e que son enormemente populares. Moitas destas novelas reflexan a influencia da literatura anterior e da temática tradicional da literatura clásica xaponesa, pero moitos dos protagonistas destas historias son plebeios, son xente non aristócratas, non nobles, senón burgueses, mercaderes, xentes de clase media, prostitutas das cidades, a clase media burguesa que está ascendendo.
Bueno, isto ves reflexado tamén noutros xéneros que proliferan na literatura Edo, non isto é prosa, pero tes teatro, sobre todo o teatro de marionetas, o yoruri ou o teatro así máis quasi operístico como kabuki, aunque moitos dos temas do kabuki e do yoruri son da literatura tradicional xaponesa, pois guerreiros, cortesáns, aristócratas, hai moitos elementos tamén, sobre todo no yoruri de Chikamatsu Monzaemon, de amores imposibles entre xente de clase burguesa. Bueno, tamén tes en Renga en poesía, sobre todo a aparición do haikai con baixo, que toca temas un pouco máis populares e un pouco menos aristocráticos que os da poesía anterior. Entón, a temática de moitas das obras de Saikaku como esta son estes amores imposibles, normalmente tráxicos. Por exemplo, entre mercaderes e prostitutas de élite, tairas, do mundo flotante, non dos barrios do placer de Edo ou de Kyoto. Normalmente son relacións tráxicas porque hai un conflicto entre o desexo que poden ter as mulleres ou os homes por determinadas persoas, pero tamén hai uns roles sociais moi ríxidos, uns deberes, unhas obrigas sociais, giri, que obrigan as persoas a casar por motivos basicamente sociais ou económicos, non? Entón, cando hai esta tensión, pois estas historias románticas tipo Romeo e Xulieta, aunque con este componente social xaponés, e moitas delas acaban en suicidios, non? Porque é o único xeito de reconciliar as tensións entre as obrigacións sociais e as pasións. Entón, non lembro excesivamente detalles desta colección de Saikaku, pero son 5 historias recopiladas nun volumen de 5 destas mulleres amorosas, de mulleres apaixonadas e románticas, non? Que se entregaron ao mundo do amor por riba de consideracións sociais. Entón, bueno, Saikaku é un autor moi recomendable, se vos interesa a literatura de Xapón do período de Edo. Ten este elemento xaponés tradicional e moi refinado e moi bonito, pero tamén ten este elemento burgués, non? Do conflicto das paixóns. Vale, os seguintes 3 libros, que son os últimos, son o mesmo libro en 3 diferentes traduccións, non? O libro das Odas, o Shujin, é un dos grandes clásicos da literatura xaponesa, da literatura chinesa, é a antoloxía de poesía chinesa máis antiga que existe. Non sabemos exactamente, é unha obra con múltiples capas, entón podemos dar como data final da súa compilación no formato actual, pois probablemente a dinastía Han occidental, pois ponlle 150 a.C. A antoloxía levaba existindo e sendo importante dende moito antes, polo menos dende o século V antes de Cristo, algúns poemas da tradición xaponesa, non xaponesa, algúns poemas da tradición chinesa clásica recibiron unha especie de canonización por Confucio que os aparentemente recopilou nunha antoloxía que sería o orixen dese Shujin, desa colección que despois, séculos despois, adopta o seu formato definitivo, pero probablemente xa no século V, na época antes de Cristo, na época de Confucio, existe unha antoloxía de poemas antigos que é canonizada e que é transmitida e estudada polos seguidores de Confucio. Entón, como vos digo, o Shujin é unha antoloxía, poñedelle o século V antes de Cristo como a época de compilación e contén poemas, polo menos, de 500 anos atrás. É unha antoloxía que inclúe poemas, os máis antigos deben de ser da dinastía Zhou occidental, o sea, 1000 antes de Cristo, os máis recentes serían casi contemporáneos de Confucio, do 500 antes de Cristo, ou seja, que é unha antoloxía que inclúe poemas dun período de 500 anos. A poesía do Shujin ten diferentes tipos, pero é poesía anónima, fundamentalmente. A primeira parte, que son os aires dos estados, inclúe así poesía folclórica, se queredes, os típicos poemas das tradicións de poesía oral breve, entón así poemas sobre amor, sobre relacións sociais, etc., sobre aspectos da vida cotidiana. Despois ten outras partes xa máis produto do mundo da corte, máis que do mundo popular. As odas, divididas entre as grandes e as pequenas, son poemas xa un pouco máis longos que os da primeira sección, o dos aires dos estados. Entón son poemas xa que falan máis do mundo cortesán, dos aristócratas, do rei.
E por último hai unha serie de poemas litúrxicos para rituais na corte que son os sun. Unha tradición poética que probablemente, alo menos nos seus orixes, era unha tradición oral formulaica, é dicir, unha poesía para recitarse, e durante moito tempo foi unha poesía recitada, probablemente con acompañamento musical que se perdeu. Entón, este libro é un dos clásicos confucianos, cando o confucianismo se convertiu na filosofía oficial de China a mediados do século II antes de Cristo, pois houve unha serie de textos que se convertiron nunha especie de Biblia, entre esos 5 clásicos, e un deles era o libro das Odas. Entón, un texto moi traducido, as primeiras traduccións a linguas europeas son do século XVII, feitas por misioneiros xesuítas ao latín. Eu lin 3 traducións íntegras, hai unha cuarta tamén que teño medio por ler, 4 ou 5, pero este mes, como os digo, lin 3. A primeira é esta, este o libro The Book of Songs de Confucio. Este foi traducido por Arthur Waley. Arthur Waley é un dos sinólogos e niponólogos tamén máis importantes de comezos do século XX, dos anos 20, os anos 20-30. Esta traducción, eu penso que a lin un par de veces, para min é a mellor traducción. Waley non só tiña coñecementos académicos e lingüísticos do chinés bastante bons, aparte ten ese mérito inhabitual en traductores de ser case, de ter ese talento literario. Entón, moitos dos seus poemas, aparte de ser bastante fidedignos ao contido original, lénse ben como poemas. Entón, se ledes só unha a traducción do libro das Odas, este debería ser o que ledes. Hai outra que lin noutro mes que non menciono aquí, que é a de Ezra Pound. A de Ezra Pound ten poemas moi bonitos, pero é moi libre. Pound non coñecía, non sabía chinés. Vale, entón, esta primeira traducción é a máis recomendable. Este mes tamén lin esta. Este o Shi Jing de William Jennings. William Jennings era un pastor protestante misioneiro de finais do século XIX. Entón, el fixo unha traducción interesante, porque é moi literal, moi finguida aos textos orixinais e as tradicións de interpretación deses textos que se desenrolaron en China, que moitas veces non teñen nada que ver co sentido lóxico e original dos textos, pero hai unha tradición de interpretación deses textos que os escritores chineses tiveron en conta durante séculos. Entón, lembro non demasiado dos detalles. É unha tradición moi do século XIX, non? Con un sistema de transliteración do chinés tamén moi raro. Pero, bueno, é interesante. Está moi anotada. Para ver outra traducción así moi decimonónica do Shi Jing, pois é interesante. Por último, xa rematamos cos libros deste mes, esta é a de Romancero chino de Carmelo Elorduy, tamén era un misioneiro, pero este do século XX. Esta é unha traducción ao español, é a traducción española, a única ata onde eu sei que hai do libro das Odas. Este libro tiña na Biblioteca da Serra, que é como accedín a él por primeira vez. E, é moi parecido en parte ao anterior, o de Jennings. Non é unha traducción tan antiga, pero é unha traducción que depende moito desta tradición comentarial chinesa, que moitas veces distorsiona o sentido original dos textos. Pero, é unha traducción interesante, e léese con gusto. E iso é todo por hoxe.